Ola, benvidos e benvidas todos e todas a este encontro co elenco de Nada se sabe, unha coprodución do Centro Dramático Galego, Culturativa Producións, en torno á discapacidade. Estamos cos 4 protagonistas do espectáculo, os verdadeiros protagonistas do espectáculo, que é o elenco formado por Corina. Hola Corina, boa tarde. Boa tarde. Alba. Boa tarde. Hola Rubén. Hola, boa tarde. E hola Elvis, que tal? Boas tardes, últimos pero non os menos importantes. Gustaríame facervos unha serie de preguntas para a xente que este interesada e que vexa este vídeo, pois teña unha información de primeira man sobre o espectáculo Nada se sabe. Mira, vou empezar contigo, Elvis, xa que fuches o último. Mira, que che parece se nos contas en poucas palabras que Nada se sabe? É unha obra basada na filosofía de Francisco Sánchez Escéptico e tamén na traxedia grega que escribiu Sófocles que se chama Filoctetes. Entón, a raíz desos dous textos, facemos unha reflexión sobre a discapacidade. En moi poucas palabras. Rubén, durante o espectáculo fálase do concepto de discapacidade. Falamos de persoas con discapacidade, discapacitados, discapacitadas. Por que este termo? Por que escollimos este termo e non outros máis políticamente correctos, como, por exemplo, diversidade funcional? Eu diría que o utilizamos por inercia, por estar acordes coa sociedade ou xa como amosamos na obra non nos preocupamos xa tanto por eufemismos ou por palabras, o que importa realmente son as persoas. Elvis, como elenco, coñecímonos alá polo mes de decembro do ano 23, foi un encontro moi variado, moi diverso de distintas persoas. Entón, veña, contanos, Elvis, con sinceridade, que estereotipos había, non? Que conceptos estereotipados había sobre outros colectivos, sobre outras discapacidades, entre vós? Non só as discapacidades, é que a sociedade está chea de prexuizos ata o alén do mundo. Hai prexuizos por raza, discapacidade, por idade, por xénero. Entón, realmente, moitas veces deixámonos levar por esas ideas preconcebidas e negámonos a ver o que realmente está diante dos nosos ollos. Que supuxo para ti, e esta é unha pregunta que vos fago aos 4, intervide como vos apeteza, que supuxo para ti traballar en Nada se sabe? Para min traballar en Nada se sabe foi unha experiencia moi bonita. Entrar con vos foi increíble. Estar nesta obra foi un espectáculo. Para min entrar en Nada se sabe, poder participar Nada se sabe, creo que é unha oportunidade que abre moitas portas. Creo que é un proxecto moi bonito, un proxecto que é un paso cara á normalidade que se busca na vida no mundo e polo tanto penso que é un momento, unha oportunidade que dá moita forza para poder ensinar e transmitir moitos destes valores que comentamos, non? Veña, xa que empezaches ti, Corina, a falar, que además a ti gustache moito falar, falamos xa neste encontro en liña de Filoctetes, pero quen é Filoctetes? Bueno, realmente Filoctetes é un guerreiro grego que é abandonado nunha illa por mor dunha ferida que lle causa unha serpe na súa perna, pero para nós Filoctetes é moito máis. Para nós Filoctetes é un concepto que o mundo está cheo de Filoctetes, porque o Filoctetes o que significa é a diversidade, que todos somos entre nós diferentes, que todos temos diferentes características que poden ser de moitas maneiras, pode ser, pois iso, unha persoa que non ve, unha persoa que ten unha soa man, ou que é loura ou morena, non importa, son características, así como Filoctetes, pois, mordeulle unha serpe, non? Entón, para nós, trascendido dunha maneira moito máis importante, Filoctetes significa un concepto que nos acompaña
na nosa vida día tras día. Todos somos filoctetes. Filoctetes é un clásico grego, como acabas de dicir, están as vosas experiencias, as vosas historias, esas aportacións persoais que poñedes ao espectáculo, pero nada se sabe parte dunhas afirmacións filosóficas de Francisco Sánchez, o escéptico. Por que é importante este punto de partida, Rubén? Como ben di, nada se sabe do que temos diante e do que podemos chegar a aprender. Eu mesmo, por exemplo, na experiencia que tiven nesta obra, a cal vin como un reto profesional, tiven que liberarme de moitos prexuizos, porque, por exemplo, con Corina, non sabía, por exemplo, como tratar correctamente unha persoa cega. Tiña medo de cometer estupideces e non saber como tratala correctamente, de ofendela, e para a miña sorpresa, todos os tabús que eu temía cometer, ela rompeos constantemente. Ela tiña os mesmos tabús comigo, por ser eu autista. Ou seja, foi unha viaxe de descubrimento mutua. Mira, Foi moi instructivo. Rubén acaba de ser moi sincero, moi humilde, pues, contando esta experiencia, ¿no? Do que é a relación previa que tiña con Corina como persoa cega. Elvis, crees que falta humildade moitas veces para recoñecer, falo da sociedade en xeral, que nada se sabe? A sociedade en xeral é moi soberbia. Inclúome. Inclúovos e inclúo todo, porque ao final, como ben dixen, o mundo está cheo de prexuizos, e os prexuizos lévanos a ter ideas equivocadas, en a que intentemos cubrilas dun tinte de eufemismo, de bo pensamento, hai un trasfondo bo, pero ao mesmo tempo a resolución non é boa, porque se eu me teño que preocupar de como teño que tratar a Rubén porque é autista ou a Cori porque é cega, pois realmente estou tendo prexuizos e, polo tanto, estou perdendo a oportunidade de coñecer unha persoa se me deixo levar polo seu diagnóstico. Sen embargo, unha característica positiva que temos é que ninguén sabe a discapacidade de Alba. Entón, partimos da premisa de que Alba é simpática e non hai unha maneira específica de tratala, senón que é realmente simpática e Alba é divertida, amable, ocurrente, e iso é o bo das persoas, que poidamos coñecelas en etiquetas. Estás aí moi caladiña, acaban de falar de ti. Calla. Como é a túa relación con outros referentes con discapacidade? Pues a miña relación con outras persoas con discapacidade é bastante boa porque vou coñecendo os seus prexuizos, as súas discapacidades e a súa forma de ser. Un das características deste espectáculo é que procura a accesibilidade total ou unha amplia accesibilidade a diferentes sectores da sociedade. E unha das cousas que se ofertan ou que inclúe é un paseo ou unha visita táctil para persoas cegas. Está, como os cinco sabemos, está dinamizada por Cori. E poderías explicarlle á xente que nos está vendo en que consisten eses paseos, esas visitas táctiles? Pois o que buscamos nese paseo táctil é que previo á obra, previo ao espectáculo, as persoas con baixa visión ou cegas totais, sen visión, poidan tocar ou preguntar acerca do que é a escenografía, acerca dos elementos que se utilizan na obra, o que hai no chan, o que está debuxado, porque hai xente que non ve, pero sí que vía antes, non? E ten esos conceptos visuais e para eles é moi importante. Unha das cousas que me pasa moito cando veñen persoas cegas e de súpeto
pregúntame polas cores da escenografía. E un dirá, pero para que é importante? Non, para eles é importante porque como eles anteriormente, nos seus anos anteriores, eles sí que miraban, sí que vían, pois para eles significa que poden meterse esa idea na súa cabeza e no seu imaginario e poden facerse unha idea moito mellor do que pasa na escena. Cando escoitan as voces, cando escoitan os pasos, poden recordar o que lles ensinamos e poden ubicarse moitísimo mellor no espazo como se o estiveran vendo e ademais pois nos poden preguntar previamente, pois por exemplo, pois como son as cousas, porque no momento se están disfrutando da obra non van preguntar aos seus compañeros que vexan ou despois da obra xa o mellor pois xa non ten moito sentido, non? Aínda que tamén é pois suporto importante tamén, se non poden vir antes, pois despois, pero polo menos ter esa idea. E ademais tamén con respecto aos actores, pois poden escoitar previamente as súas voces para cando se escoitan en escena xa estén ubicados, porque para eles o máis importante é o oído. Que aprendestes vos con este espectáculo? Que credes que pode aprender o público que ve Nada se sabe? Eu aprendín o mito de Filoctetes e vendo o espectáculo vai entendendo pouco a pouco. Eu aprendín un montón de cousas, pero resumiríao con que foi unha oportunidade para aprender máis sobre as persoas cegas, porque a miña compañera Cori pois fíxome entrar en contacto con circunstancias que para min eran moi descoñecidas. Por outro lado, con Alba aprendín que cando deixamos fora as etiquetas, os prexuizos, conocemos en bruto a unha persoa sen poñerlle ningún tipo de referencia, pois vives unha experiencia maravillosa na que non estás condicionado á hora de coñecer unha persoa. Por outro lado, con Rubén aprendín moitas cousas que son características miñas, pero das que non me percato habitualmente. Así que moi ben, para min serviu de moito porque fixemos unha gran piña entre todos e o trato humano pois é maravilloso na nosa compañía e realmente gústame casi todo o que facemos para darlle oportunidades a cada vez máis xente de que vexa o espectáculo. Sí, seguramente estas cousas que nos aprendemos son as que posiblemente o público tamén pues, aprenda e goce do espectáculo. Gracias aos catro, foi maravilloso volverse a topar, vémonos mañá no teatro.